Carlos é de Vigo e leva 6 anos en Dubai, onde chegou polo seu traballo como responsable de vendas de vehículos. Aquí vive coa súa muller e os seus fillos. Con el coñeceremos máis de preto como é conducir polas grandes avenidas da cidade e estar rodeado de coches de luxo. Tamén pasearemos pola cidade bella e poderemos apreciar a como vai o ouro. E tamén haberá tempo para ver como vestiría o noso perico se tivera nacido en Dubai. Moi boas, Carlos. Perico, como estás? Levo máis de 20 anos fora de Vigo. Marchei a Madrid primeiro, Barcelona tamén, París. Tivemos un fillo en París o primeiro, logo marchamos para Hong Kong. Tivemos o noso segundo fillo alá, logo marchamos para Xapón, tivemos a terceiro, unha filla, neste caso, finalmente estamos en Dubai. Levo 6 anos xa nunha empresa que é un conglomerado moi importante de empresas que traballan en varios sectores. No meu caso, traballo no automóvil. En principio non consideramos a posibilidade de venir, mas cando analizas como é a cidade, os servicios que ten, a infraestructura e tamén escolas internacionales, todo iso, nos gustou. Hai unha cousa que a min me chama demasiado a atención. Aquí todas as rúas están baleiras. Non hai ninguén en ningún lado. Sí, é certo, non é unha cidade, sobre todo nestes meses de calor, que se presta a andar, non? Sobre todo durante o día. Pola noite é un pouco diferente, a xente sai a noite, porque refresca un poquinho, e logo cando chegan os meses de outubro, novembro, dicembro, sí que está moi agradable e sí que se ve moitísima máis xente andando. Como ves o futuro da túa vida aquí? Mentres estemos cómodos, acho que estaremos aquí, non? Para nós tamén as raíces son importantísimas, entón continuamos indo a España e a Galicia cando podemos. Ningún dos meus fillos viviu en España nunca, ou en Galicia. O seu sentimento de españois e de galegos é importante. Vamos, que van a clase coa camiseta do Celta, podemos dicir. Van, de feito van. Cuando se apaga la TV, se siente bien portarse mal. Para un responsable de vendas de vehículos, como será conducir por esta cidade? É unha chulada, porque é como estar no salón do automóvil todos os días, non? Agora mesmo temos un Lamborghini Diablo Cabrio aí diante, ver pasar o 3 ou 4 modelos do Rolls Royce todos os días. Hello, boss. Full, please. O litro de gasolina está a 2,58 dirham. É dicir, o litro está a 2,58, que o cambio... 0,59. 0,59. Carísimo, non? Non chega a 100 pesetas. Que vai ser deste país cando remate o petróleo? Eu creo que xa levan tempo preparándose, non? Eles fixeron uns grandes fondos soberanos dos beneficios que sacaron do petróleo. Teñen grandísimas inversiones en moitísimos sectores, non só aquí ou en Oriente Medio, pero tamén en Estados Unidos, en outros países do mundo. Están facendo grandísimas inversións tamén en outras enerxías, como pode ser a renovable. Aquí teñen moitísimo sol. Tamén están invertindo moitísimo en grandísimos centros de inteligencia artificial. Están tocando moitísimos palos para non ser dependentes somente do petróleo. O que nós entendemos como cidade bella xa non existe en Dubai, pero aquí está todo pensado e polo menos podemos imaginar como sería. Bueno, pues estamos no que se chama Dubai Antiguo, que realmente de antiguo queda pouco, porque esta cidade é moi moderna e todo o que era construcción antigua e todo iso foi desaparecendo. Esta parte o que intenta é simular como era antiguamente o Dubai. Dubai era un sitio sobre todo de tránsito, de comercio e de pescadores. Dá a sensación que é como un pouco como decorado de película, non? Sí, é certo, este é un pouco simulado. A ver como me queda. Creo que pode quedarte moi ben, A ver.
De feito, tes un pouco cara de moro, tú. Of course. Aquí, mira, mi salán alecún salán. Isto é como o traxe típico para o día a día ou é para poñerse elegante? Como é No, isto? isto é típico día a día dos Emiratis. Como estou? Perigo, estás auténtico. Nada, pois, non sei. Vou comprar o Pontevedra, por exemplo. يا جماعة مرة واحدة لقيت قلبي عمال بيبام بام Carlos, custounos 2 dirhams, Uns dirhams aproximadamente ao cambio hoxe 46 céntimos 46 céntimos. de euros. Estamos na parte bella. Vamos visitar do outro lado o sub do ouro. أنا شايف كائنات فضائية وعينيا قلبت يابانية. Bueno, estamos entrando no barrio do Ouro, o Gold Souk, o Zoco do Ouro. É unha zona que históricamente comenzou como a principios do siglo XX. Agora o que vemos son moitas tendas que traballan co ouro a nivel xoia e outros produtos. Pendentes, colares, Colares. ata fundas pro teléfono de euro. O anel de ouro máis pesado do mundo, aí co seu certificado do récord Guinness. مسيطرة همشيك مسطرة هخليك Moeda de oro macizo de 21 quilates con un precio aproximado de 4.500 euros. 4.500 euros. 4.500. E o mellor de todo, 4.500 euros e deixanos ter 4.500 euros así na man, tranquilamente, exacto. sin ningún tipo de problema, eh? Es Bueno, somos potenciales compradores. Todo aquí e... non lle fixo demasiada gracia. Tanto paseo con Carlos había que rematalo cunha boa cea. E esta vez foi de cociña tradicional. Bueno, estamos en un restaurante típico. Hemos pedido un pouco de comida que representa un pouco as tradicións do país, queso halloumi. É o queixo que se toma aquí bastante salado. Aquí temos unha ensalada tabulé, hummus mutabal con berenxena, o biryani vegetal, o cordeiro masbush, chuletiños de cordeiro. Igual a xente pensa que é moita comida, pero está David, o noso cámara, que leva traballando todo o día e ten unha fame enorme. Entón, Coitado David. Carlos, véxote moi contento aquí en Dubai. Supoño que algo de morriña tamén haberá, non? Sí, home, sempre somos galegos, a morriña na terra está lá, pero como dices, estamos moi ben aquí vivindo. Se tal, pasaremos de vacacións, como sempre, pero polo momento quedamos por aquí. Temos moitísima xente en Galicia, empezando pos meus pais, os meus irmãos, a familia, os meus tíos, primos, os amigos, como sempre. Pois bicos e apertas para todos. Chao, chao. Nos vemos. Se falamos de gastronomía entre Vigo e Dubai, cal prefires? Pregunta difícil. Dubai hai moitísimas cosas de todo o mundo, mas me quedo co marisco e coa tortilla de patatas de alá e a souviña. E os prezos, onde están mellor? Os prezos subiron moito, vamos poner en empate casi. E en canto á festa? Vigo, sin dúbida. A festa de España, a festa de Galicia, sobre todo no verán, San Roques, todo iso, aquí non existe. Onde é máis hospitalaria a xente? Esa é complicada, porque a xente, ¿no? Obviamente a xente de Vigo é a de toda a vida, mas hai moitísima xente moi boa en Dubai. Vou a coller X tamén. Con que humor quedas? O de Vigo de Dubai, quedamos co de Vigo. E que clima escolles? Eu quero Dubai en inverno e Vigo en verán, se pode ser.